O prestixioso programa de televisión Land Rover deronlle o premio a mellor programa de entretenimento de Europa. Aí o vemos. Sí. A Choperre. Sí. Aí o vemos, isto era o xoves pasado. Sí, o xoves pasado, a noite do xoves pasado, en Tampere, en Finlandia, o xurado da Asociación de Televisións Públicas Regionais de toda Europa tivo a ben dar a este humilde programa, darlle premio ao programa de entretenimento, repito, de toda Europa. Nos fixo especial ilusión, todo nos fixo ilusión, evidentemente, porque somos da aldea todos, entón fai nos ilusión todo. Pero fixo especial ilusión as palabras que nos dedicou a presidenta do xurado, que as vamos a reproducir porque para nós foron moi bonitas. The format included comedy sketches, interaction with the audience, music performance, all hosted by an effortlessly charming presenter. It was authentic, true to itself, and very respectful of its Galician language roots. Ole, señora! Señora! ¡Qué señora! Dixo un presentador natural e encantador, Como se nota que non veo un programa nunca, sí. Bueno, nós non podemos ir porque tiñamos que traballar, o xoves estivemos aquí traballando, pintando a mona para vostedes, pero estive ali en Tampere o noso compañeiro Xaime Arias, que é o director de Prestación Social da Televisión de Galicia, e colleu o premio e vai nos facer entrega ahora mismo en directo. Xaime Arias! Xaime, como estás? Un placer. Oye, en primeiro lugar, gracias por ir ata Finlandia a recoller o premio, porque nos maldita gana que tiñamos. No. Porque é lonxe, Eu xa vim por onde tirache, ti estabas traballando, entón xa fun eu, non? Pero ti por onde fuche? Que hai que facer para chegar a Tampere? Hai que chamar a Paloma e a Iago, dinche, colles tren... Pero que vía? Que tú que fixeches? Aliche de Santiago por onde fuche? Collín un Interrail, a Redonda, o sair, e logo xa fun a Madrid e tirei para Tampere. 2 horas, 3. Hai vuelo directo Madrid-Tampere. Vale. 2 horas, 3, non? Bueno, eu dixero antes, a min, sobre todo me emocionou moitas palabras da... Entendo que era a presidenta do xurado, esa señora, Sí. Fora bromas, habrá que estar ali e escoitar o que dixeron de nós, o que dixeron de vos. E logo escoitar o resto da xente, 250 países hai nesa asociación. Cantos? 250 países, 250 entes públicos hai nesa asociación e nos premiaron a nós. E despois de escoitar eso, que foi todo sincero, super orgullosos, de verdad, super orgullosos. A ver, todos os premios son importantes porque no noso negocio, no noso traballo, na nosa vida esta que facemos do entretenimiento, os premios son importantes porque acaban te divulgando, son altavoces tamén do que faz, non? Pero que seña das televisións públicas, regionais e públicas, che fai especial interés porque eu, sin conocer a maioría delas, estou seguro que hai traballos e programas en moitos países espectaculares. Estamos falando da BBC, por exemplo. Claro, Inglaterra, Italia, Francia. Hai un nivel espectacular. O mellor é verdad que non entender o que dicías. Entón pode ser... Xa, pero... No, a verdad que o nivel cada ano maior, ademais, e todo o que nos levamos de ali foron parabéns e moito orgullo.
moitísimo Pois orgullo. entón quero aproveitar xa, que xa que estás aquí, tú eres algo jefe, ¿no?, de televisión, algo sí, algo sí. Aunque non leves americana, quero dicir, sabes? Entón quero aproveitar, porque a mellor non veñen máis xefes máis por aquí, para daros as gracias en nome de todo o equipo de Land Rover e dos espectadores tamén. Pero sobre todo o equipo de ter a confianza en nós para pasar este programa que se estrenou no 2009, vai facer 17 anos, para ter a confianza nel, para pasar de ser semanal a diario ca exixencia que eso ten, ca dificultade que ten, douvos as gracias que confiarades en nós, ni nós mesmos confiábamos en nós, e entonces, en nome do equipo de Land Rover, gracias. Bueno, e o público, claro, que é todo. É todo. A esta xente, a vos. Gracias, Jaime. Gracias a vos. Tive que ir a Finlandia para que me invitaras, ¿eh? Ana Celia, Loli, Viaño. Sí, é verdad. Tive que ir a Finlandia, ¿eh? O premio, é dicir, non é bonito, Tampouco é feo. pero tampouco é feo. Tampouco é feo. Entonces, tú temos te has que- pensado volver por ali? Pois xa devolvíallelo. PRIS Circom Regional 2026 Entretenimento. Poñerémolo na nosa oficina, na nosa redacción. E imos a por outro máis. E teremos ali por orgullo. Moitas gracias, tío. Gracias, Jaime. Merecelo tú máis que todos nós. Un aplauso para Mon.